O evento Nova Fronteira ten un fin solidario. Será un concerto sábado 21 de decembro no Teatro Principal, no que o recaudado irá para pequenos superheróis. O evento que vamos a desenvolver este sábado forma parte un poquinho da actividade que Nova Fronteira ven desenvolvendo en todos estes anos. A verdade é que xa non é a primeira vez que vamos a actuar aquí, pero moi contentos de volver ao Teatro Principal, porque ao final un sitio emblemático onde, amosar todo o traballo que ven desenvolvendo Pablo. Somos unha banda de gaitas, pero non somos unha banda de gaitas típica, porque a nosa diferencia con outras agrupacións está en que nos combinamos diferentes tipos de instrumentos, digamos, clásicos, como poden ser baixo eléctrico, batería, guitarra, saxos, trompetas. Entón fai que os nosos concertos sexan un pouquiño distintos do que é unha agrupación tradicional habitual, e que a xente, por lo general, pois, que lle encanta. Nada, invitarvos a todos que veñades, xa quedan pouquiñas entradas, entonces que se apure a xente a conseguilas, e nada, que esperamos que a tarde e noite do sábado sexa inolvidable para todos. Tamén hai unha fila cero para quen queira colaborar.